Salas rápidas, simplemente recordaros que una vez que remate esta, te des 5 minutos para cambiar de sala, ¿vale? Paso a presentar a Xavier. Oxe, Xavier xoga na casa, como moitos a saberedes. Imparte clases en esta facultade que nos volve dar a oportunidade de espallar o noso amor polo software libre que nos converterá nos seus alumnos por un día. O mestre Roland introduciu WordPress como ferramenta na docencia en grao e máster alá polo 2015. É autor dun libro sobre este xestor de contidos. Daquela, quen mellor que él para contarnos como ensinar WordPress. Un forte aplauso. Moitas grazas, Lúa. Boas tardes a todos. Moitas grazas por estar aquí. Porque podíades estar arriba na charla sobre podcast, que a min tamén me apetecía estar, pero por motivos obvios non vou poder ir. Menos mal que despois, bueno, pues podemos vela sempre a través do streaming. Vou a contarvos un pouquinho a miña experiencia como docente, e non tanto como docente, sino como aprendente do que, bueno, o que aprendín ensinando WordPress. E quería empezar explicándovos por qué. Esta é unha frase que lle lín a Enrique Dans hai 10 anos e me pareceu brutal, que durante a febre do ouro, os que se enriqueceron realmente foron os que venderon palas. Entón eu pensei, vale, eu naquele momento adicábame a facer webs para pequenas empresas e vendelas, iluso de min pensaba que a vida do autónomo era unha bicoca, quería ser emprendedor e convertíme nun emperdedor. Pero descubrín que o de ensinar a traballar con WordPress, pues non se me daba tan mal de todo. Entonces, pues sí que é certo que durante a febre do ouro vende palas, ou no meu caso, pues vende libros tamén. Aproveito tamén para explicarvos que aquí hai unha facultade de publicidade, entonces comprendete tamén a cuña publicitaria que acabo de introducir nesta presentación. Todas as webs que eu vendín como autónomo, todas incluían unha parte de formación para o cliente, de explicarle como funcionaba a plataforma. E as webs podían ser mellores ou peores, máis chusquiñas ou menos chusquiñas, pero a formación sí que funcionaba, porque casi ningún dos clientes que tiña me daba a tabarra. Explicaballe como funcionaban as cousas, e despois eles, sí que é certo tamén que eran bastante autónomos, pois levábanse bastante ben coa plataforma. Entón, pois, gracias a isto, empecé un pouco de coña cunha chamada de un tipo que montou un máster en Santiago sobre marketing digital e me dixo, oye, que tú faz páxinas web, darías un módulo de WordPress? Pois desde o módulo de Santiago hasta ahora metelo en 2 másters aquí en Pontevedra, metelo tamén como formación de grau e crédeme que meter WordPress ou cualquier outra ferramenta na docencia universitaria é bastante complicado porque os plans de estudio son rígidos de carai, vale? Estou bastante orgulloso de poder metelo aquí en 60 horas, que máis adiante serán 90, como unha materia de desenvolvemento web que prácticamente eu queria chamarlle directamente WordPress, vale? Porque basicamente o que daba nesta materia. Aquí vedes que teño probas, vale, desta formación e teño probas, poden poñer que teño enchufe, vale? Pero bueno, deixámosle que eran probas para demostrar que sí, que existe esta formación como docente de WordPress. E de todo isto que aprendín? Que da igual con quen falara, os cursos que foran, se eran con profesores, se eran con xente de 20 anos, xente de 30 ou xente de 60, sempre se repite a mesma historia. Sempre hai unha serie de dúbidas e cuestións comuns que iban a aparecer dunha maneira ou doutra. Estou absolutamente seguro de que moitas destas dúbidas vos tamén as coñecedes. A primeira delas é o dos dous WordPress. Por qué? Por qué? Ao principio inventábame unha historia épica sobre lo guai que era liberar o código e tal, pero despois foime moito máis práctico explicarles, mira, o WordPress.com é un patinete e o .org é unha nave espacial. Tú verás en que queres andar. Entón, os que empezaban con WordPress.com, enseguida se cambiaban de plataforma e vían que despegaban e que podían facer moitísimas, moitísimas máis cousas. Outro gran problema, sobre todo coa xente que non ten coñecementos informáticos e que quere saber como é WordPress. Como probou WordPress? Ese era un problema que ao principio explicaballes como era a instalación de los 5 minutos, permitidme a risa, da instalación dos 5 minutos. Pero hoxendía, gracias a Dios, hai ferramentas moi, moi boas para probar tanto en local, como poden ser Flywheel, o instalador de Bitnami, ou, se queres algo máis potente e facer máis cousas, non só WordPress, MAMP ou XAMPP, dependendo do sistema operativo que empregues. E xa en vivo, eu creo que estas dúas son as dúas ferramentas que mellor me funcionaron, Pilvia e DemosVP. No caso de Pilvia, ademais, teño que contarvos que
son súper majos porque pedí una prueba gratis durante 6 meses para poder implementarla con alumnos de grado y pues, sin problema ningún. Estoy absolutamente seguro que si contacto con Joan o Aníbal, que en Demus VP sería exactamente igual. Pero vamos, con estas dúas ferramentas en vivo, a xente desde o minuto 1 está xa probando WordPress e sentíndose hackers, prácticamente. Sempre me pasa o mismo cando empezan a traballar con WordPress. É que o que eu quero facer é moi complexo. E a típica pregunta, podese facer tal cousa? Podese facer venta de cursos en línea? Podese facer un motor de reservas para unha casa rural? Con los profes tuven preguntas moi, moi, moi variopintas. E, bueno, basicamente, estas son algunhas das cousas que non se podían facer e que realmente sí se podían facer con WordPress. Moitas delas están orientadas á docencia porque os profes somos moi rariños, vale, coas cousas que queremos de nós mesmos. Temos moito ego tamén, tedes que comprendelo. Funcionoume moi ben, por exemplo, de embeber o RSS de Google Scholar para non ter que andar picando toda a publicación científica. O mellor, o currículum de LinkedIn funciona moi ben, pero na academia, con A mayúscula, o dos currículos é unha cuestión desesperante, porque hai 20.000 modelos, hai 20.000 formas de facelos. Entón, en vez de andar picando, que os profesores non queren andar picando o seu currículum, poder embebelo vía RSS funciona moi ben. Motor de reservas para titorías, para que los alumnos non molesten. Un repositorio de documentos para que podan subir tamén a súa información, os papers que van publicando. Xestores de proxectos, vale, co backend de WordPress, funciona moi ben como un xestón de proxectos cos seus fitos, cos seus deadlines, anexando novos membros dun equipo de un proxecto. Vamos, que todo isto eran cousas que non se podían facer e la magia de WordPress sí que se podía facer. Outra dúbida que xurde en canto levas 5 ou 6 horas traballando con WordPress, que é onde está o plugin. E onde está o plugin? Me refiro que algúns están en plugins, outros están en ferramentas, outros están nas opcións dentro do plugin que está instalado e hai moita xente que lle resulta un pouco confuso. Eu creo que sería, isto xa unha valoración persoal, creo que sería útil poder estandarizar e poñer todos os plugins ao mesmo nivel ou que te expliquen pois, dúas ou tres maneiras de onde deben estar os plugins e como deben estar para que a xente non se perda a hora de empregalos, activalos, desactivalos. E para rematar, vou contarvos un poquinho como é a miña metodoloxía de webs unha mañá para que a xente sea capaz de montar a súa web en 3 patadas. A primeira, traballo de mesa. Sentarse e decir que é o que queres contar. El storytelling. De feito, para esta parte, eu utilizo Balsamiq, que me parece unha ferramenta moi, moi boa, ainda que só sea co trial de 15 días, moi, moi boa para facer este traballo de mesa. Segunda, crear o contido estático e o menú principal. E unha vez que tes o contido estático do menú principal, crear ese menú de navegación, obviamente. Despois, pensar cada funcionalidade como un complemento. Da igual o que queres facer, sempre habrá un complemento, gracias a os miles de desenvolvedores que hai, obviamente. Sempre que queremos facer calquer cousa, cada funcionalidade é un complemento. Non buscar un tema porque teña esas funcionalidades, sino que busques esas funcionalidades a través de complementos. E xa casi para terminar, apariencia gráfica do maquetador de contidos. Eu son un gran defensor dos maquetadores visuais, vale? En particular de Divi, e sono porque para xente que non ten nin idea de programación, permítelle ter resultados moi ou medianamente bons cunha relación de esforzo-beneficio máis que aceptable. A hora de escoller un template, moito cuidado porque sempre nos pasa o mismo. Ai, que bonito queda en el repositorio e despois isto é como nos quedan nosotros configurados. Así que, ojo con lo que se vende na configuración do propio template porque casi nunca acaba sendo como a nós nos gustaría. E cando terminan de facer a web, un respaldo sencillito con All-in-One WordPress Migration que me funcionou ben en casi todas as veces que o probei, obviamente cruzando os dedos e invocando al dios de la suerte. E, sobre todo, recomendo, cando finalizan os cursos ou a formación, que non paguen por a formación que se obtén de maneira gratis en internet. Vale, si podes dedicarle un poquinho de tempo a esa formación, a aprender por a tua conta en internet, para adiante. Eso sí, sé consciente de que o teu tempo vale diñeiro. E, cando queiras cousas máis complexas, por favor, contacta con profesionais que se dedican a isto. Nada máis, moitas gracias. Non hai preguntas.
un segundinho. Non hai preguntas, pero podedes falar comigo en calquera.